Pues ahora, por favor, Ya. Bueno, estamos todos ahora, así que empezamos ca sesión ordinaria do Pleno da Corporación de xaneiro 2017. Moi boas noites a todos e a todas. Empezamos. O primeiro punto de orden do día é a aprobación das actas das sesións anteriores. A acta do 24 de novembro de 2016 e a do 5 de xaneiro de 2017. Algo que decir sobre elas, Partido Popular? Si, eu quería facer unha pregunta. Se as observacións que se fixeron á acta de outubro só se recollen nesta acta ou se corrixen na propia acta? Porque, como as recollen todas aquí, pois non sei se as corrixen na propia acta anterior ou se só lo deixan aquí recollidas as rectificacións. Pois digo porque parece bastante confuso o sistema, por iso pregunto. Pois, a verdade é que non sei o secretario como fai, ti sabes, Moncho? Bueno, agora que Se incorporen a acta. No, na seguinte. Xa, pero se corrixe a acta anterior con esas rectificacións, non? Non, se a acta anterior se aprobou, queda aprobada, e as correccións fanse na seguinte. Que xa así é moi confusísimo, Nunca se- porque tes que ir a acta anterior e a seguinte. Que modifícase en base ao que día a posterior. Claro, pero a acta aprobouse ca rectificacións, non? Si, fixose a acta... Entonces a acta que se aproba é a que está rectificada. No, pero non se cambia. Vale, pregunto, porque me parecía un sistema bastante confuso, por iso pregunto. E despois quería na páxina 8, na línea 6, creo que lle sobra un número da fecha que pon 8 do 47 de 2016 e 8 do 7 de 2016. Esta é a acta de novembro que estamos vendo, verdad? Algo máis? Nesta acta non. Non? Partido Socialista, algo que decir sobre a acta do 24 de novembro? No. Non. BNG? Non. E sobre a do 5 de xaneiro? Falta unha parte da miña intervención na línea 3, cando empeza a decir a señora Monteagudo intervén, falta un trozo antes do punto e seguido, xa que o prazo de exposición rematou o 29 do 12, se non me equivoco, dixen eu. Incorporámolo. Mais? Nada máis, Non. gracias. Partido Socialista? Non solamente decir que eu non vin e ti que viñestes a esa o último pleno. Non, que non estivemos nos dous. Entón ímolas votar por separado. Sí. E BNG? Non. Bueno, entón votos a favor da primeira acta, da do 24 de novembro. Vale. E votos a favor Tampouco estaba do... Quique. A primeira non estaba Quique, tampouco. Non estabas na primeira? Ai, non, que se... Non, que tampouco estaba operado, sí. Non está. Entón, que Entón, abstención. abstención? Sí. Abstense Quique e o resto a favor. Bueno, votos a favor da acta do 5 de xaneiro. É a extraordinaria, sí. E abstencións? Dúas abstencións. 3 que Ali tampouco estaba. Tres. Ali, perdón. Ben, segundo punto de orden do día, compatibilidade do traballador Alfonso Priegue Leis.
Bueno, o traballador solicitou a compatibilidade para facer actividades de formación e servicios náuticos navais e industriais e a proposta de alcaldía é recoñecerlle ao traballador Alfonso Preguelés esa compatibilidade para o exercicio desta actividade por entender que se cumpren os requisitos legais exigidos a tales efectos e tendo en conta que non interfire para nada no seu traballo como traballador municipal. Partido Popular. Nada, nós tiñamos unha corrección porque o informe de intervención facía referencia á traballadora Tamara Sande, pero, bueno, xa se rectificou por parte de intervención, pois non temos nada que decir. Vale. Partido Socialista. Sí. Vamos a ver, xa vemos que é práctica habitual declarar a compatibilidade de todo o mundo que pide, menos a desta que está falando, que se me declarou a incompatibilidade de forma sin pensalo, así de romplón. É normal, é normal. Nós non temos nada con declarar as compatibilidades. De feito, cando nos gobernamos declaramos máis compatibilidades, unha delas a do señor secretario que está sentado aí. Non temos nada en contra de que se declare esta compatibilidade deste traballador, pero botamos de menos no informe da intervención que algo ten que dicir con respecto aos salarios, porque é unha exigencia da lei, que ten que non pode ser, ten que haber unha relación entre o salario que vai cobrar no outro traballo con respecto ao salario que está cobrando en este traballo. Co cal, como creemos que de todas formas, se alguén pide unha nulidade, si a vai haber, porque non falta un informe de intervención, nin na súa petición fai relación ningunha ao salario que vai a cobrar, pois nós ímonos abster e dicindo que non temos inconveniente en que se declara compatibilidade, pero hai un defecto de forma importante. Vale. BNG. Ben, xa manifestamos que estamos a favor da compatibilidade, simplemente desexarlle moito éxito a este traballador na súa nova aventura empresarial. Nada máis. Partido Popular, algo máis? Nada máis. Partido Socialista? Non, e BNG tampouco. Ben, pois nós en compromiso tampouco temos ningún problema en recoñecerlle a compatibilidade porque non interfire para nada. Así que pasamos a votar. Votos a favor? Abstencións? E en contra? Non. Vale. Votou todo o mundo. Bueno, terceiro punto da orden do día. Aprobación inicial da modificación da plantilla de persoal municipal co obxecto de reclasificar a praza de tesourería por imperativo legal. Bueno, o que traemos aquí é un acordo para cumplir a Lei 27/2013, pola cal, a partir do 1 de xaneiro deste ano que estamos, 2017, as prazas de tesourería teñen que ser para persoas con habilitación nacional. E o que traemos é precisamente a reclasificación desa plaza que no noso caso xa está creada e xa está dotada presupuestariamente e o que facemos é poñela como unha plaza que este ocupada por unha persoa con habilitación nacional. Como digo, é por exigencia desa lei 27/2013. No noso caso, pois non supón ningún cambio, ningún perxuicio económico nin persoal, porque hai outros concellos onde sí pode ser un problema, pero aquí a tesoureira está xubilada, entón ni sequera hai un problema dese tipo. Partido Popular. Bueno, antes de nada, é que me ofrece unha dúda a proposta que presenta a alcaldía ao pleno, que di que as retribucións, manter as retribucións da praza, posto que se aprobou un incremento do 10%. Como? No punto segundo da súa proposta, fala de manter as retribucións da praza, tendo en conta que o último anexo de persoal aprobado é de 2015, a Lei de Orzamentos Xerais do Estado para 2016 aprobou un incremento do 10%. Non, non é un 10%, hai unha errata, sí.
Bueno, nós pensamos que isto, como vostede ben dixo, é unha norma de 2013, que é un tema que xa debería estar resolto, posto que houve tempo de sobra para facelo, sin ter que chegar a este punto de aprobalo fora de plazo e creándolle ademais un problema ao Concello, porque a propia interventora di que está poñendo reparos a todos os pagos por este motivo. Tamén se pudo ter resolto a través do orzamento, que como di o informe do secretario, onde o documento no que corresponde a aprobación da plantilla, nese orzamento, que iba a ser para o 2016, pero que xa non, e que veremos se vai ser para o 2017. Despois de tanto denostar vostedes o goberno socialista, resulta que teñen que estar funcionando cos orzamentos que fixo ese goberno. De momento, nada máis. Partido Socialista? Bueno, a nosa intervención ímola comenzar dicindo que, efectivamente, estamos falando dunha modificación do cuadro de persoal e as modificacións do cuadro de persoal fanse exclusivamente no presuposto. Non se pode facer unha modificación de cadro de persoal así como se quer facer ahora mismo. Pero como parece ser que o presuposto que di a lei que ten que ser e tense que aprobar íntegramente, non se pode ir aprobando a cachiños, a anaquiños, aquí en este Concello e con este Goberno, pois o único que vemos son modificacións puntuais, porque aparte de que ahora veñen a traer unha modificación do cadro de persoal cando efectivamente debería estar feita no presuposto deste ano se estuvera feito, e non agora, si en plan tal, tamén vemos no resto de documentación que nos achegan que solamente hai modificacións de presuposto, modificacións de partidas, cambian unhas para un lado, outras para outro, volven a sacar unhas, volven a meter no sitio. Iso é porque teñen unha incapacidade total para facer un presuposto. É evidente que non lle queda máis remedio que traer esa modificación de cadro de persoal pola modificación da lei 27/13, que, si ben, volvo a repetir, hai no que facer na plantilla de persoal, no cuadro do presuposto. Tamén quero facer constar que últimamente, hoxe ás 3 da tarde, ás 4 da tarde, mandáronos uns informes, porque o día que tuvemos a comisión informativa, aquí dixemos, non sei por quen, pero alguén dixemos, e eu creo que tamén o dixen, que se non se podía acumular esa plaza, a plaza de interventora. Entón, como sempre o goberno municipal sempre fai as cousas tarde, mal e arrastro, e sempre os pillo o toro, pois encendeuse a luz e dixo non vai ser que se poda facer. Entón, pediron un informe. O informe que mandaron, eu estuve leendo, e vamos, di, como di tamén a lei, a letra da lei, di que esa modificación de ese cadro de persoal, desa nova regulación da plaza de tesorero, que ten que ser coberto por un habilitado nacional, pois iso fíxose con idea de que iso o cubriran as diputacións e os gobernos superiores, non os gobernos municipales. E o di claramente ese informe que nos acaban de achegar, que é función da comunidade autónoma, non é función municipal. Como os informes non se leen e eu creo que non hai interés, ou non sei, bueno, a modificación do cadro de persoal non se trae aquí, non se trae porque non se pode traer do presuposto, porque non lle tocaron ni unha coma do presuposto. Nós creemos que, efectivamente, haberá que cumplir a lei, lóxicamente haberá que cumplila, pero a lei non di que teña que ser o Concello que ten que asumir ese custo. Nós creemos que, efectivamente, debería ser a Diputación quen tiña que asumir ese custo deste persoal e, ademais, que deberíamos estar discutindo en este momento o presuposto, e como unha das partidas do presuposto sería o cadro de persoal, deberíamos estar en ese momento. Como non estamos en ese momento e a maior abundamento tamén votamos de menos o traslado desta modificación de cadro de persoal os representantes dos traballadores, porque desde logo se fixeron unha reunión cos representantes dos traballadores, aquí non ven,
Pois creemos que, bueno, que isto é un desastre como todo o que veñen traendo por cachiños e creemos que non debemos votar a favor isto a menos que se traia ca modificación do presuposto, que se traia co traslado dos representantes dos traballadores, porque non se convocaron os representantes dos traballadores, e se convocaron, desde logo a nos non se nos dou traslado, e tamén queremos facer constar de que creemos que é competencia autonómica e que ou das diputacións e que así se debería facer. E, de feito, hai moitos concellos que presentaron reclamacións e están pendientes desa resolución. Co cal, se aquí se aproba esa modificación e non hai ninguna reclamación despois das publicacións, pois Muros terá que contar con esa carga. E, de feito, nós creemos que non, que había que esperar a facer ben o expediente e a traelo ca modificación do presuposto e por iso vamos a votar en contra. Venegas? Ben, nós entendemos que se trata simplemente dunha modificación a que obliga a lei e non temos moito máis que engadir ao respecto. Partido Popular, algo máis que engadir? Bueno, nós o que non queremos é que nos pase como o Concello de Sarria, que tivo que suspender pagos por non ter tesoureiro, polo que non nos vamos a opoñer á aprobación desta modificación, pero tampouco a vamos a apoiar, porque é unha cuestión que está totalmente fora de plazo e que demostra unha vez máis que a vostedes os pilla o toro un día sí e outro tamén. A cantidade de cuestións que se lle escapan, señor Alfonso, está empezando a ser alarmante. Acabamos de empezar o ano e xa tivemos un pleno extraordinario para aprobar unha conta xeral tamén completamente fora de plazo e aquí nos volven a traer un asunto de xestión ordinaria que xa teria que estar solucionado dende hai un ano tamén fora de plazo. Nada máis, gracias. Partido Socialista, Venegas? No. Bueno, vamos a ver. Primeiro, con respecto ao informe que foi enviado hoxe, o informe foi solicitado porque na Comisión Informativa do LUNS preguntaban propoñía o Partido Socialista que as funcións de tesourería se desempeñaran, as acumulara a interventora. Eu naquele momento lle dixen que non teña nin idea se iso era posible ou non, e entón o que fixemos foi preguntar. E o informe o que di, e vou ler textualmente, no punto 4, di a acumulación das funcións de tesourería ao posto de intervención non resulta posible, dado que o marco xurídico antes citado establece a obrigatoriedade da firma de 3 claveiros: ordenador de pagos, interventor e tesoureiro, nos movimentos de fondo das entidades locais. Tamén tivemos acceso a un informe do Ministerio que di que non é posible acumular nunha mesma persoa intervención e secretaría porque a intervención ten que fiscalizar, controlar o que fai tesourería. Entón, non é moi lóxico que a mesma persoa se controle a si mesma. Pouco control poderían dar. Con respecto a de que sea a Diputación ou a Comunidade Autónoma, porque non se aclara moi ben de quen considera que é a competencia, quen pague a persoa que ocupa a tesourería, pois nós estaríamos encantados. Igual que estaríamos encantados que pagara tamén Secretaría de Intervención, que tamén son de habilitación nacional. Que sean postos reservados para persoal de habilitación nacional non quere dicir que lle vai a pagar nin a Diputación nin a Comunidade Autónoma. Paga o Concello como vostede ben sabe como pasa coa Secretaría e con Intervención e como vai ter que pasar de todas con tesourería. Por certo, neste Concello, cando houve tesoureira, sempre se lle pagou, non houve ningún problema. E unha das cousas que non cambia precisamente é o gasto. Como dicía ao principio, esa praza está creada xa en este Concello e dotada presupostariamente. Entón, non significa ningún incremento económico de gasto en persoal a reclasificación desta praza. E entón, bueno, está misturando todo co ánimo de confundir, pero o informe está aquí, é moi claro, non ten nada que ver co que vostede di e pediuse precisamente porque estaba propoñendo algo que resulta que non pode ser. Non pode ser, e así o din os informes.
debemos de ser, que eu saiba, da Redonda, xunto con Porto do Son, o primeiro concello, insisto, xunto con Porto do Son, que traemos a reclasificación desta praza ou a resolución do problema desta praza de tesourería. Pode ser que sea tarde, pois somos dos primeiros. Hai un problema, e o problema é que moitos concellos están agardando a ver que fai o goberno do Estado español, o goberno do Partido Popular de Madrid, a ver que fai cos orzamentos e ca problemática que se xenerou con este cambio que propuxeron para estas plazas de tesourería. Nós decidimos non agardar máis, non agardar polos orzamentos do Estado de España e resolver este problema que, insisto, no noso caso non supón ningún perxuicio económico ni para ningunha persoa que estea nesa praza. Por lo tanto, nos parece que o mellor é resolver o problema reclasificando e sacalo de enriba e non ter ningún tipo de problemas nin con pagos nin con nada. E trátase de cumplir unha lei. Quen queira votar en contra de cumplir unha lei está en todo o seu dereito, pero trátase de incumplir a lei 27/2013. Cada un que actúe en consecuencia. Como non hai máis turnos de intervención, pasamos a votar. Votos a favor da proposta de alcaldía. Abstencións? E en contra? Ben, o seguinte punto son resolucións de alcaldía. Están á súa disposición as actas das xuntas de goberno de novembro e decembro e os decretos de novembro e decembro tamén. Mocións de urxencia. Algúnha moción de urxencia? No. No? Algúnha moción de urxencia? No. No? E, por tanto, pasamos a rogos e preguntas. Partido Popular? Ben, está resultando, como nas últimas plenos, que o apartado de rogos e preguntas é o que trae algo máis de chicha aos plenos, porque o resto son cuestións de trámite burocrático ordinario. Nós imos empezar con un rogo. O pasado 17 de xaneiro presentamos no Concello unha moción para o seu debate no pleno na que pedíamos que se incluíran no POS-Plus 2017 unha serie de obras: o cementerio da Atalaya, a Praza do Cristo de Tal, os vestiarios e a cantina do campo de fútbol Eleuterio Balaio, un punto de recollida de lixo en Louro, o camiño principal do lugar de Torea, a ordenación da zona do Artón e Alameda en Esteiro e a recollida de pluviais na estrada da Igrexa en Abelleira. A moción presentámola porque consideramos de xustiza que se inclúan as propostas que xa foron aprobadas en pleno, como o cementerio da Atalaya e a Praza do Cristo do Tal, ambas as dúas a proposta do Grupo Popular, e outras obras moi necesarias e reiteradamente pedidas neste pleno. A señora Alfonso non considerou oportuno convocar unha comisión para tratar esta moción, cando tiña a obriga legal de facelo, pero ao recibir outra moción do Grupo Socialista o día 18, decidiu convocar unha xunta de portavoces para este pasado luns. Nesa xunta fixemos unha aposta en común das mocións presentadas polo Grupo Popular e o Grupo Socialista e as propostas do Grupo de Goberno. Creemos que todos os membros da corporación teñen que ser partícipes desa aposta en común e, ademais, a consideramos necesaria para ter todos claro no que se quedou. Vostede veu a esa reunión sin ningún tipo de informe ou documentación e a preguntas desta portavoz manifestou que, segundo as bases da convocatoria, aproximadamente 100.000 euros terían que destinarse a pago a proveedores, uns 80.000 euros a gasto corrente para manter os programas que antes financiaba a Deputación e que agora vai eliminar, e uns 85.000 euros a amortización de débeda. Estes tres conceptos supoñen un total de 265.000 euros dos 753.000, polo que a cantidade disponible para proxectos serían aproximadamente 488.000 euros. A aportación da Diputación
para plans a concellos para este exercicio 2017 sufre unha importante reducción, xa que os 3 programas que inclúe esta convocatoria sumaron o ano pasado algo máis de 800.000 euros e a maiores vanse suprimir ata 11 liñas de subvención para concellos. En canto á priorización das obras a realizar, quedamos no seguinte: a Praza do Cristo de Tal, retirada do palco e acondicionamento do espacio, proposta nosa xa aprobada en pleno, como dixen antes. Os vestiarios e a cantina do campo de fútbol Eleuterio Valalla en Muros, proposta do Grupo Popular. O acondicionamento do cementerio da Atalaya en Muros, proposta nosa que xa se aprobara en pleno. A obra do Chalón en Muros, a ordenación e infraestructuras da zona do Artón a Talameda en Esteiro, proposta nosa completada polo equipo de goberno. O reforzo da plantilla de axuda a domicilio, proposta creo que foi do PSOE, e un plan de camiños no que se incluiría, segundo disponibilidade económica e viabilidade técnica, os seguintes: o camiño principal do lugar de Torea, o camiño da Cruz da Pedra, a Jardiña, o camiño principal do lugar de baño, o acceso ao Colexio de Louro, o camiño da Igrexa da Velleira, Vistabós, a Moreira, o Vilar e Tras da Costa. Tratamos tamén outros temas que planteou o portavoz do BNG, como o do Cine París. Aí, quedamos na necesidade, todos nos percatamos da necesidade de valorar se hai que facer algunha actuación urxente de apuntalamento polo risco de derrumbe que ten. E outros temas, pero penso que o acordo en torno a estes 7 puntos nos quedou claro a todos. Como as experiencias anteriores que temos non son boas, houbo no que levamos de legislatura varios asuntos nos que o acordo da corporación foi total e que tiñan o seu compromiso de cumplirse, como a Comisión de Seguimento das Obras da Piscina, que nunca máis se convocou, como o Plan de Dinamización do Casco, que nunca máis se convocou, etc., etc. Rogámoslle, señora alcaldesa, que cumpla co acordado, que nos vaia informando a todos os grupos do encaixe destes proxectos na proposta que están elaborando e que a dialogue buscando o ben do concello. Rogámoslle que convoque outra xunta de portavoces ou comisión correspondente para facer o seguimento das propostas canto antes. Non nos volva a defraudar. Pasamos agora ás preguntas. Entre os decretos do mes de decembro do ano 2015 viña o da prórroga do orzamento para o ano 2016. Este ano, nesta documentación, que vostede dixo que viñan os decretos do mes de decembro, non vimos ningún decreto de prórroga dos orzamentos para este exercicio 2017. Non sabemos se que non o hai ou que pasou. Por que non se achega a documentación, a información rendida ao Ministerio de Facenda correspondente ao terceiro trimestre de 2016, que vostede anunciou a bombo en platillo na prensa? Por que non se ofrece esa información ao Pleno? No pleno do mes de outubro aprobouse por unanimidade unha moción do Grupo Popular con a emenda que propuxo o BNG na que se pedía o peche do patio da Escola de San Xosé. Díxonos vostede que xa se estaba traballando na construción do peche, pero non vemos ningún avance. Queremos saber se teñen pensado executar ese acordo unánime do pleno. Na parroquia da Velleira non hai ningún paso de peóns. Non sería posible solicitar un donde está a parada do bus escolar, ali en frente do Barorrio. Tivemos moitas queixas pola supresión da clase de informática en Esteiro, polo que nos din os veciños, pagaron a inscrición, pero as clases non se reanudaron despois de Nadal. Dende o seu goberno non lle están a dar ningunha solución. Pode dicirnos que é o que pasou, si se van a reanudar as clases e cando? Cando teñen pensado programar o segundo nivel do curso de lingua de signos? Dixo vostede que en canto se reincorporase a normalizadora se iban a poñer con eso. Creemos que esa reincorporación xa se produciu para cando o curso.
Hai meses que hai problemas co alumbrado na rúa paralela ao camiño do convento, creo que se chama a Horta de Abaixo. Non se poden amañar. Hai problemas cos vados na urbanización Miraflores, concretamente co vado número 192, que fai un chaflán. Sería preciso pintar unhas líneas amarelas para que non se atranque o paso ao garaxe e os edificios de atrás. Non se pode facer. Pode repetir que vado, por favor? 192. Cando teñen pensado programar a limpeza dos camiños máis transitados na parroquia de Torea? Os veciños de Serres reclaman tamén hai tempo a limpeza de camiños, desde a Rola ao campo de Torea, das Barreiras, os Teiriños. Vai a ser posible? No decreto 2016-887 de data 30 de novembro do concelleiro delegado de Facenda apróbase o pago de trienios a 2 traballadores. E no decreto 2016-954 de 30 de decembro da alcaldía, neste caso, recoñécese a antigüedade a outra traballadora. Por que non se lles recoñecer a antigüedade dos demais traballadores que teñen dereito a ela? Na documentación achegada podemos ver que houbo varias modificacións orzamentarias nas que se dan de baixa as partidas correspondentes ás subvencións para actividades deportivas e culturais, actividades de formación para o fomento do emprego e atencións asistenciais en asistencia social primaria. Estas modificacións son do 30 de novembro e do 23 de decembro do ano pasado. Supoñemos que se deben a que non se executaron esas partidas, que foi o mesmo que pasou no exercicio anterior. Por que non se executaron? Como xustifican que precisamente se vexan afectadas as partidas destinadas á formación de parados e asistencia social? Nada máis por hoxe, gracias. Bueno, vamos a ver. Con respecto a toda a exposición que fixo da moción que presentou, da Xunta de Portavoces e demais, decir que non está incluída esa moción no pleno, igual que se incluíron todas a todo de agora, porque efectivamente había outra posterior do día seguinte do Partido Socialista e entón o razonable, que ademais se tiña que ser así, sí ou sí, é falalas entre todos os grupos, entre os 4 grupos que formamos a corporación e acordar unhas obras a incluir en ese plan post-plus. Eu xa expliquei en esa xunta de portavoces como funcionaba o plan post-plus, que supoño que xa o sabían, pero entendía necesario recordarlo. E para poder decidir que obras se meten no post-plus, vou non dicir porque a información así dada a medias parece que non é, para poder decidir que obras se inclúen no post-plus hai que saber con que importe se conta. E ese plan obrigatoriamente fai que haxa que destinar parte dos cartos a paga proveedores, parte dos cartos a débeda e logo a gasto corrente. E con gasto corrente, dende o grupo de goberno, o que queremos, e así o plantexei na Xunta de Portavoces, é poder manter a actividade e os investimentos en esas 11 liñas que suprime a Diputación de subvencións. E son liñas tan importantes como igualdade, envellecemento activo, deporte, cultura, promoción económica, turismo e demais, hasta 11. Non ten sentido debatir dúas mocións sobre o mesmo asunto de xeito independente, cando de todas hai que vir ao pleno do POS, entendemos dende o grupo de goberno que hai que vir coas propostas consensuadas, e iso faise en xunta de portavoces. Con respecto a de que todos os concelleiros e concelleiras teñen que ter información do que ali se comenta, eso é xunta de portavoces. Nos damos por feito que todos os portavoces se comunican cos seus concelleiros e concelleiras e que, polo tanto, todos teñen a información. Non creo que sea necesario chamalos a todos, que de feito para iso existe a xunta de portavoces, para que sea máis áxil. Cando convocamos a xunta de portavoces xa estábamos traballando en algúns dos proxectos, como xa ali se comentou tamén, de feito preguntaba a portavoz do Grupo Socialista se había xa algún
topógrafo, creo que dixo, traballando e levantando por aí, e sí, claro que sí que o había, porque son obras que, como vostede dixo, algunhas estaban aprobadas en pleno, co cal entendíamos, a parte da urxencia que teñen, que era necesario metelas e que iba a haber consenso, e como xa dixen na propia xunta de portavoces, se non houber acordo para metelas no POSPLUS, serían obras que se farían igual, se non era con ese plan, sería con outro plan, pola urxencia e pola necesidade, e as obras nas que se estaba traballando xa para ir adiantando, porque hai moi pouco tempo para moitos proxectos, pois precisamente unha delas era a de tal e outra é unha obra en Esteiro que solucione problemas hidráulicos con aguas pluviales e con aguas de saneamento e máis a reordenación de superficie da zona de Esteiro, e con eso xa se estaba traballando para ir adiantando o traballo. Son para resolver problemas as dúas, co cal entendíamos que se incluíran ou non no POS, había que ir traballando nelas, por iso, antes da xunta de portavoces, xa había xente medindo e traballando en esos dous lugares. Creo que o xeito correcto é convocar xunta de portavoces, tratar os temas e intentar chegar aos plenos con algo acordado. Non como ten pasado anteriormente, que se levaban as obras do POS ao propio pleno, vendo os proxectos no propio pleno e, nalgúna ocasión, incluso, se intentou que nin o pleno aprobara os proxectos do POS. Agora non é o caso, hai xunta de portavoces. Obligatoriamente había que botar contas para ver cantos cartos hai que destinar a gasto corrente, a pago a proveedores e a débeda. En ese traballo está, como xa dixen tamén na xunta de portavoces deste luns, o Departamento de Intervención, e tamén xa dixen que en canto tivera os números definitivos se lle trasladaría o informe completo de intervención coas cantidades exactas que ten en cada un de esos apartados. O decreto da prórroga do orzamento non está nos de decembro porque é o primeiro decreto de xaneiro. É o primeiro. O primeiro decreto de xaneiro deste ano 2017 é o que prórroga o orzamento. Me comunicaron os técnicos que así debía ser e así é, por iso non están en decembro. Do patio da Escola de San Xosé, tal e como quedamos na reunión que houbera hai tempo en Alcaldía con representantes da AMPA e con profesorado e con Ana Jata naquela ocasión, porque era cando o problema dos gatos, a AMPA estivo falando, estivo vendo co Departamento de Rehabilitación de Urbanismo como abordar a cuestión do peche. A AMPA, de feito, fixo o traballo de xuntar presupostos incluso, varias posibilidades presupostos, e eso se está tramitando no Departamento de Urbanismo. Eu teño xa o informe de urbanismo co tema do peche e será a realidade en moi breve plazo porque está todo prácticamente rematado, pero xa está feito. A documentación do terceiro trimestre? A documentación do terceiro trimestre, pois comentarei con intervención, a ver por que non se rendiu, pero rendíronse todas e non hai ningún problema en que a teñades como todas. É tan simple como pedila e aí a atendes como todas. Os pasos de peóns de Abelleira xa se falou neste pleno en varias ocasións, ás veces, a maioría das veces solicitada, eu creo que polo BNG, por Paula ou por Manu, non sei exactamente por cal dos dous, e eu xa comentei aquí que eso solicitouse a carreteras, o pintado de varios pasos de peatóns en Abelleira e en Tal tamén, por certo. Nos dous casos nos contestaron o mesmo dende carreteras, que as zonas non son o suficientemente urbanas, esta é a explicación, a justificación que nos deron, que non son o suficientemente urbanas como para poñer pasos de peóns. E o que fixeron foi poñer señales triangulares de peligro que hai peatóns, que antes non había e agora hai, en Abelleira e en Tal. Foi o máximo que conseguimos que puxeran os de carreteras. A explicación, a justificación que nos deron é esa. Non é o suficientemente urbano o tramo. Como é ben sabido, non pode o Concello pintar pasos de peóns sen autorización de carreteras. Algúnha vez tamén xa se fixo e logo houve que borralos. Non por este goberno, A supresión das clases de informática pois foi por cuestións organizativas e estamos traballando no reinicio. Volverá a velas. Segundo a nivel de curso de lingua de signos, aínda non se reincorporou a normalizadora, sigue a persoa que a sustitúe. Falaremos co electricista a ver con eses problemas do alumiado do Saorta e coa Brigada de Obras polo Dobado, a ver que pasa aí.
A limpeza de camiños de Torea e Serres, así como do resto de parroquias, agora ao remataren a poda, que xa prácticamente remataron, que a parte que lle tocaba a Brigada de Obras, empezarán cos camiños. E o tema dos trienios, o recoñecemento dos trienios supón revisar o expediente de cada un dos traballadores temporales e iso é no que está. Pagouselle efectivamente xa unha traballadora en decembro e eu xa yo comuniquei a varios deles, paulatinamente se lles irá pagando a todos os traballadores. E as modificacións orzamentarias, pois, foron modificacións necesarias con cartos que efectivamente quedaron sen gastar para poder cubrir outras facturas e gastos que había pendentes. Eso aí. Sí. Bueno, pois nós tamén imos comezar cun rogo. Nós, o Grupo Socialista, tamén presentou ca idea de que se trouxera este pleno, o 18 de xaneiro, unha moción con unha proposición de inversións das últimas subvencións da Diputación da Coruña. Acaba de dicir a señora alcaldesa que se traen todas as mocións ao pleno, outra mentira máis da señora alcaldesa, porque non é verdad que se traen todas as mocións ao pleno, porque en concreto estas dúas, a que presentou o Grupo Popular e a que presentou o Grupo Socialista, non están neste pleno. E as que presentamos o Grupo Socialista en anteriores ocasións tampouco se traxeron a este pleno. Unha delas, que nós queremos que, como non ven o pleno anterior, queremos que vería este, tampouco ven, onde nós pedíamos a dimisión dos 3 concelleiros do Grupo de Goberno por estar imputados e do representante do voceiro de BNG por estar cumplindo condena de máis dun ano, e tampouco se traxe aquí a este cocal. É mentira que vostede trae todas as mocións ao pleno. Pero o que nos interesa neste momento é que se sepa que, efectivamente, cando o Grupo Socialista vimos que había topógrafos medindo e vostede non había falado con ninguén, nin co Partido Popular, nin con nós, non sei se cos do BNG, pero supoño que tampouco, para consensuar cales serían as inversións que se farían co cargo a esa última subvención da Diputación da Coruña, e como vostede non falou con ninguén, pois o que nos ven á cabeza a todos, non solamente a nós, sino a todos os veciños de Muros, era que íbamos a quedar outra vez sin esa subvención, como pasou co PAI. O sea, dixemos, xa ten outro caprichito donde non vai a convocar o pleno do POS. Entonces non podíamos pasar por eso, porque algunha responsabilidade teremos tamén os que estamos na oposición. Entonces non yo íbamos a consentir, señora alcaldesa, que volver a facer con esta subvención o que fixo co PAI, privar os veciños de Muros do que é deles. E entonces, por eso se presentaron esas mocións, que foron o motor para que vostede convocara a Xunta de Portavoces. Vostede non convocou a Xunta de Portavoces porque sí, non, nin pola cabeza se lle pasaba. O que pasa é que, como disculpa para non traer esas mocións ao pleno, que foi o que fixo, pois, claro, era moi evidente traer as mocións ao pleno o Grupo de Goberno sin ninguna proposta, pois, e co plazo encima, en riba da cabeza, iba a pasar o plazo e íbamos quedarnos outra vez o pueblo de Muros sin os cartos pola súa incompetencia, simplemente. Entón, trouxemos unhas mocións. O Grupo Socialista propuxo o que a xente pide, basicamente a gritos, e non é verdad que vostede pudera empezar a medir para facer unhas obras que se iba a facer de todas as maneiras, porque isto non é maxia. Para facer obras fan falta cartos e vostede non ten presuposto. Entón, con que vai facer usted as obras? Esas que estaba medindo. Ven a falar aquí en 50 ocasións e algunha vez polo Concelleiro de Obras e de Medio Ambiente que se iban facer intervencións importantísimas en saneamento, e outro día na comisión, na Xunta de Portavoces, non se propuxo ningunha intervención importante para solucionar o problema dos bombeos. Deben ter cartos en outro lado, non sabemos en que bolsillo, ou non sei de onde lle van a chover para solucionar ese problema. Entón, como nós temos responsabilidade e creemos que non podemos volver a pasar polo mismo de que deixe os veciños de Muros sin o que deles, como deixou nunha ocasión por un capricho simplemente, porque non pudo vostede salir ca súa, pois nos propuxemos para Muros o acondicionamento e recuperación da área do Chalón, consistente na mellora do acceso, recuperación dos lavadoiros e iluminación. A continuación da mellora do acceso á iglesia parroquial por o Camiño Novo, porque tamén está moi mal. E mellora dos vestuarios e do espacio destinado á cantina do campo de fútbol de Muros e Eleuterio Balaño.
En Louro, a construción dunha zona de recollida de lixo no entorno do convento, que é unha zona que sale na prensa 50 veces e que en moitísimas ocasións é moi habitual que haxe moitísimos vertidos ali, pese que o Concelleiro de Medio Ambiente non lle consta, cada vez que lle decimos desde aquí, hai un vertido non me consta. Pois é verdad que existe ali e de forma moi a menudo, co cal nós creemos que ali había que poñer un punto de recollida de lixo. Non somente os contenedores, senón unha cousa de maior acopio. E logo o acondicionamento da baixada da carretera da Cruz da Pedra, que tamén está moi intransitable e vai chegar un momento que vai haber que pechala, porque non se pode subir, e é unha das carreteras que sirven de alivio para a circunvalación cando a xente vai pola parte de arriba, no verán cando hai moita circulación na parte de abaixo. En Abelleira propuxemos a mellora da carretera da Moreira, que tamén está desfeita, e o asfaltado e recollida de pluviales. En Serres, a continuación do alcantarillado está boa vista, porque nós sí apostamos polo medio ambiente e sí queremos que se recollan as aguas e que, na medida do posible, se deixe de verter a ría. Desde a Rocha, que supoñemos que é o pos do ano anterior, que ainda non se iniciou, pois para que tuvera continuidade, pois pegades ali un cachiño e seguides para adiante, pero primeiro a ver se temos sorte en Pezo da Rocha. Acondicionamento e recollida de aguas do camiño de baño que vai a Pedriña Alta, que é un camiño que vai polo medio de baño moi utilizado e que tamén está desfeito, que hai moitos problemas ali. En Torea, o Partido Socialista propuxo o acondicionamento da carretera de Lestón de Abaixo, que tamén está en condiciones moi malas, con recollida das aguas pluviales e acondicionamento da pista central do medio do lugar. En tal, a recuperación e o acondicionamento do palco da porta da iglesia, casa alvedade de que habíamos preguntado na comisión na xunta de portavoces si este terreo si tiñamos a disposición os terreos ou si polo contrario tiña algo aí a iglesia, que había que miralo porque senón non íbamos a facer un proxecto para logo non poder executalo. En Esteiro, a mellora do firme e recollida de aguas da carretera detrás da costa Esteiro, que é unha obra bastante importante, pero tamén necesaria e moi solicitada. E logo pedimos tamén partidas económicas para destinar unha delas a mellora ao servicio de axuda a domicilio, incrementando tanto as horas de asistencia como o número de auxiliares, porque tamén é unha demanda moi importante no Concello de Muros que actualmente está quedando moi corta e non cumple cas necesidades que hai. Tamén propoñíamos unha partida económica para repoñer os uniformes e material de emerxencia para o GES con fin de cumplir as medidas de seguridade recollidas por a lei e que actualmente non cumplen, porque, decía eu, unha das cousas que actualmente non teñen son guantes para ir aos incendios, co cal se hai un incendio imos ter un problema se os rapaces van sin o material adecuado. E tamén propuxemos unha partida económica para a creación de 2 plazas de policía local, porque non se pode consentir, creemos nós, a situación que se está a crear e o pánico a que está pasando a xente de Muros precisamente porque non haxa policía local de noite, que eso ven a que vostede no punto anterior decía que vostede cumplía a lei, pero aquí hai unha sentencia firme onde aproba unhas quendas e vostede se la está saltando a la torera. Esa é a lei que cumple vostede. Entonces, na comisión na xunta de portavoces chegamos a uns acordos que propuxemos basicamente o Partido Popular e nós, que vostede viña con lo puesto e sin saber a que viña. E entonces, que pasa? Que o POS e as últimas subvencións da Diputación da Coruña teñen un plazo. Si o 24 de xaneiro non están os proxectos feitos e enviados e aprobados e coa certificación de aprobación polo pleno, nos vamos a quedar sin esa subvención. Iso é un risco que estamos a correr. Vostede ten moita calma, non lle parecía importante citarnos antes, debeu creer que tiña tempo abondo, ou non sabemos cal era a súa idea. Dende logo, nós, o Grupo Socialista, temos prisa porque se faga isto, porque se celebre un pleno e porque se acorde que obras se van a levar, porque se aproben, porque acordámoslo na xunta de portavoces, pero eu non me fío absolutamente nada. De feito, hai acordos plenarios que están sin cumplir, co cal a palabra a min non me vale para moito, a vosa palabra.
Entonces, necesitamos ese acordo plenario aprobando as obras a que chegamos ao acordo e para que dé tempo de que os técnicos fagan os proxectos, as memorias ou documentación necesaria que pide a Diputación da Coruña e poder presentalla. Ese é un rogo, que canto antes se aprobe o que propuxemos de común acordo os tres grupos e con intervención tamén do grupo do BNG, que, por certo, propuxo o cine París, pero nós, desde logo, o Grupo Socialista, creemos que é unha proposta moi ambiciosa e que creemos que non pode ir en isto, que teria que ser unha partida especial para esa obra, que non decimos que non sea interesante nin que non se teña que facer, pero que non é aquí porque non chegaría o presuposto destas subvencións para acometer esa obra tan importante. Logo, queremos decir que hai un árbol na Rocha, que parece ser que unha veciña da Rocha yo dixo en varias ocasións o representante de Medio Ambiente que hai que podalo porque está causando graves problemas caendo encima dos tellados das casas que hai ali e que yo leva dicindo fai máis dun ano e que de momento nunca se tocou ese árbore. Rogamos que, por favor, tomen as medidas necesarias con respecto a ese árbore. En Valdexería hai unha gran escombrera na ponte de Valdexería. Non sei se a viron, pero se non a viron, dende logo pasen por ali e bueno, tomen medidas para que eso non siga, para que a xente polo menos non siga vertendo ali. Na Marquesina do Maio, os coches, por ali onde pasa o autobús da escola, pasan a moita velocidade, co cal os veciños do Maio están pedindo insistentemente que se poñan unhas medidas para que non se poda andar a tanta velocidade. Entre elas, ou ben unhas bandas ou ben unha señal de limitación de velocidade. Na Moreira tamén hai un montón de vertidos que tamén había que facer algo porque os veciños dali siguen protestando. Creo que hai, bueno, ahora empezou a chover, que había un montón de moscas e un montón que estaba creando grandes dificultades para os veciños dali. Que máis? Queremos saber, hoxe firmouse na Diputación da Coruña, por certo, unha moi boa noticia para a Mancomunidade de Serra do Barbanza, o apoio á mancomunidade con unha subvención para poder comprar camións novos e solucionar parte da débeda e do gran problema que ten a mancomunidade Serra do Barbanza. Supoñemos que unha vez se compren eses camións que van ser novos con todas as características, supoñemos que se poñerán a funcionar os contenedores soterrados, porque non chegará o próximo verán e terá que andar vostede outra vez con caldeiros polas corredoiras levando a basura do centro do pueblo. E logo queríamos facer un rogo porque eu creo que todo o mundo é da mesma opinión neste sentido e ademais creo que se ve moi ben porque está ao ladiño do Concello. Non sabemos se vostedes fixeron a Xunta de Seguridade Ciudadana, pero dende logo é Voz Populi que non sei se é verdade, se non é verdade, pero dende logo hai un rurrún moi grande no pueblo e un descontento e unha preocupación porque aquí enfrente, detrás do teatro, aí nesa plazoleta pequena que hai, onde hai uns soportales, parece ser que aí é un centro de venta de drogas. E vese desde a ventana do Concello, co cal pedimoslle, rogámoslle que, por favor, a Policía Local que pase por ali, que se avise a Xunta de Seguridade Ciudadana, o Capitán de Noe e a Guardia Civil para tomar medidas porque creo que aí é moi fácil, parece ser, non o vin, pero que é moi fácil que haxa incluso menores de idade concurrindo aí a ese sitio entonces está diante dos ollos, o sea que por favor se tome algunha medida con respecto a eso. E creo que nada máis. Tengo un par de cosas. Pode facer ela preguntas? Sí. No decreto 2016-0898 do 12/12/2016 hai un cobro por unha salida dos GES. Non sei se lle cobrou isto realmente a persona, pero
tiñaselle que cobrar 15 euros de kilometraje e cobráronselle 150. Non. E tamén quería saber, bueno, co tema este da policía local, que, bueno, que parece ser que hai poucos efectivos e tal, porque se lle deixou finalizar o contrato a un dos auxiliares da policía local e non se lle prorrogou, sendo que hai tanta falta de policía local. No Colexio de Louro xa lle comentei a Quintela, pero prefiero que quede por escrito as tapas de fluviales que hai dentro do patio do colegio están baixas, xa che comentei a ti. Se podían ir os de obras a levantalas, pero están bastante baixas e un neno con un peo que sea pode partir unha perna. Nada máis. Nada máis. Bueno, vamos a ver. Primeiro, con respecto a eso tan alarmista que fala a portavoz do Partido Socialista, do PAI, que privamos os veciños do que é seu, vamos a aclarar. O PAI é un préstamo da Diputación. Son cartos que a Diputación lle presta ao Concello e que o Concello lle ten que devolver á Diputación. Non lle regala nada aos veciños de Muros. Si eses cartos que a Diputación presta, o Concello os dedica a amortizar débedas, préstamos cos bancos, entón o Concello sí que se aforra intereses. Pero é o que se aforran os intereses en caso de que eses cartos se dediquen aos préstamos bancarios. Pero resulta que aquí, a oposición, sobre todo o Partido Popular e o Partido Socialista, querían que eses cartos se destinaran a obras co cual se incrementaría a deuda do Concello. Porque se se incrementa, eses cartos hai que devolverllos á Diputación. Entón, non é certo que priváramos os veciños de Muros de nada que era seu. Son cartos que a Diputación presta e que lle hai que devolver. Non son cartos que lle regala. Non me interrumpa, que a vostede ninguén interrompeu para nada. Así que, por favor, manteña a compostura. Non son cartos que a Diputación lle regale ao Concello de Muros nin aos veciños do Concello de Muros. Préstallos e logo hai que devolverlos. E nós non queríamos incrementar a deuda se se podía evitar. Di que non propuxen nada na Xunta de Portavoces ao mesmo tempo que se queixa, entre comillas, porque xa había por aí alguén medindo e facendo levantamentos topográficos e demais. Na Xunta de Portavoces propuxen e chegamos a acordos precisamente porque había obras que coincidían e outras nas que non. Na de Esteiro vostede non estaba moito polo labor, afortunadamente outros grupos sí. Se non estivera facendo nada este grupo de goberno no tema do POS, non habería xente medindo por aí xa obras. Obras que sabíamos que estaban consensuadas porque xa se consensuaran en algún outro pleno, como do Cristo de Tal, por exemplo. Bueno, non se acordará do pleno no que se falou do tema, pero aquí se falou en un pleno do Cristo de Tal e se acordou entre todos. Con respecto á policía local, aproveito e así tamén lle contesto a Sandra co do auxiliar de policía. Vamos a ver, os auxiliares de policía pódense contratar en un concello como máximo 6 meses ao ano, por a Lei de Coordinación de Policías Locales. E para contratalos 6 meses ao ano necesitas autorización. Hasta 4 sin problema e de 4 a 6 con autorización. E foi o que fixemos, solicitamos autorización para poder telo contratado ata 6 meses, estivo 6 meses contratado e logo non pode estar máis contratado. Eu xa sei que co goberno socialista estaba máis de 6 meses, pero estaba de xeito ilegal, incumplindo a Lei de Coordinación de Policías Locais. E agora esa lei non a incumplimos. Por eso non estivo máis tempo traballando. Avisaremos da escombreira en Valdesería e preguntarei que pasou con esa árbore da rocha, porque lle preguntei a Brigada de Obras se foran a podar a rocha e me dixeron que sí. Entón preguntarei a ver que pasou con esa árbore en concreto. A Marquesina do Maio, os coches que corren moito cando se ven abaixan por ali, sí. Viñeron 2 veciños a comentarmo, a solicitarme que tomáramos medidas e como esa carretera da Diputación, o que fixemos foi pedirlle á Diputación que se interesara polo tema, que mirara de poñer algún elemento que limitara a velocidade ali, a ver que podían facer. Hai xa tempo que lle enviamos ese escrito á Diputación e non tivemos resposta aínda. Pero mañán vou ir á Diputación, por certo, a firma dese convenio que vostede di que se firmou hoxe, que mañán
Mañán vou á Diputación e aproveitarei que estou ali e preguntarei por o tema da carretera do Maio e máis Gracias. da de Campo de Cortes a Louro, que tamén solicitamos o mesmo porque hai o mesmo problema de coches que corren por ali demasiado polo Gracias. visto. Bueno, miraremos se é que hai un error en ese decreto no que di que se cobraron 150 cando eran 15, non o sei, miraremos a ver que pasou. E as tapas fluviais en Louro creo que xa están, non, Quintela? Xa foron. E o da Xunta de Seguridade? E o da Xunta de Seguridade viñeron tamén un par de veciños de ali a comentarnos este problema e está avisada a Policía Local e a Guardia Civil. Os dous corpos están avisados e pendentes do tema. Os dous, pero xa hai tempo. Foron por ali que están avisados. Non foron, non sabe nada, a Policía Local non sabe nada. La Guardia Civil, menos. BNG. Ben, a respecto do que comentaba dos pasos de peóns en Abelleira, que non sabía se fora Paula ou eu quen falara, da igual, sempre falo BNG. Aquí para todas as cuestións, que hai xente que leva todo o persoal, aquí sempre que tomamos unha decisión a tomamos en nome da Asamblea do BNG. Vale, non a tomo eu, nin a toma Paula. Eso por matizar. Co tema da carretera do Maio, que se falaba agora, se poñedes uns resaltos ou algo na carretera, porque me baixan as carrilanas, o sea, tedo un poquinho de consideración con todo. Vale, e despois, bueno, xa indo ao apartado de rogos e preguntas, o pasado mes de decembro, o Concello de Muros anunciou a convocatoria dun proceso de selección para a elaboración dunha lista de contratación de traballadores de limpeza e conserxería. Dun xeito incomprensible por parte dun goberno municipal que se declara galeguista e por primeira vez no Concello de Muros as bases que rexerán este proceso aprobáronse cun sistema de selección no que non se prevé ningunha proba que acredite o coñecemento do galego. Queremos saber cal foi o motivo polo que o goberno municipal de Compromiso por Galicia decidiu aprobar un proceso de selección de traballadores públicos do Concello de Muros no que non sexa necesario a acreditación do coñecemento do galego. No caso de que sexa un erro, rogamos que se anule este procedemento, xa que incumple a normativa municipal aprobada a tal efecto, o Regulamento da Bolsa Municipal de Emprego, publicada no BOB número 75 de 2 de abril de 2008. Queríamos saber tamén como está o proxecto de instalación dun repetidor de sinal de televisión para as parroquias de Abelleira Torea en Santa Catalina. Queríamos saber se hai avances nas conversacións con Telefónica para dotar de DSL as parroquias de Abelleira Torea. Sabemos algo da reclamación feita a Costa sobre as obras na Illa da Creva? Boa parte dos parques deste concello seguen cun mantemento insuficiente, por non falar do resto de espazos públicos. Sempre entendimos, e así o reclamamos, que sen planificación será difícil atender a todas as necesidades que os numerosos espazos públicos do concello requiren. Por iso, preguntamos se houbo algún avance durante 2016 na elaboración do plan de mantemento xeral que reclamamos en moitas ocasións e que nos indicaches que se estaba traballando nel. No pleno de novembro, preguntamos tamén por que non se abonaran as nocturnidades á Brigada de Incendios contratada no verán. Temos algunha resposta? Dotouse de iluminación ao Parque Infantil do Hortón? Hai avances no plan para arranxar o paseo marítimo de Esteiro? Tamén temos entendido que a Esteirana solicitou vestiarios femininos no campo da Salina. Sabemos en que estado está a solicitude, se se vai a levar a cabo. No apartado de rogos, rogamos que se poña en marcha a mesa sectorial para a dinamización do casco histórico. Rogamos que se adecente a estrada do Ancoradoiro no tramo que vai a Tarea Maior porque está intransitable. Rogamos que se estableza algún sistema de limpeza na zona entre Fontecomido e Jodai, xa que nas fin de semana se acumulase moito lixo por motivo do botellón. Eu sei que algúns anos, cando máis afluencia había ali, era máis prejudicial para os veciños do que o facíamos nós, que somos casi pioneiros na práctica do botellón. Entón, pedimos que se limpe os domingos pola mañan ali, si se pode, porque o están facendo os veciños, e tamén que se propoña algún plan de educación cívica, de alguna forma, chegar aos adolescentes para que recollan o lixo que deixan cando se dedican ao ocio nocturno na rúa.
Rogamos tamén que se senten a negociar os orzamentos do 2017. E, por último, rogamos que o Concello difunda dentro das súas posibilidades o acto que organiza a recente e legalizada organización política Causa Galiza sobre a Operación Jaro, que terá lugar o vindeiro venres día 3 ás 8:30 da tarde na Sala Nasmo, en a que un veciño do noso Concello, xunto con outros compañeiros detidos nesta inxusta e desproporcionada operación judicial contra o independentismo galego, nos relatarán a súa experiencia sobre o proceso, as claves políticas desta infame operación e o momento judicial e político no que se atopa a coñecida como Operación Jaro. Nada máis. Bueno, vamos a ver, na carretera do Maio das Carrilanas só tivemos en conta, e xa lle recordamos á Diputación que a carretera das Carrilanas, é dicir, que as medidas que se tomen non perxudiquen a única festa que temos no Concello declarada de interese turístico. Eso xa está tido en conta. No proceso de selección de limpeza e conserxería, pois vou nas a revisar, pero eu xuraría que hai proba de galego, se non hai, foi un despiste. Hoxe mesmo estábamos preparando outras e precisamente estábamos mirando a proba de galego, entón, pois, pasousenos. O repetidor de TV Abelleira seguimos traballando nel, xa estivo aquí a Secretaría Xeral de Medios facendo as medicións, as comprobacións de en que puntos había mellor, era máis adecuado e seguimos traballando nel, vale? O sea, non está parado, nem moito menos. Na época de Nadal, se paralizou un pouco porque estábamos esperando que viñeran e descoincideu mal. Estaban de días, de permisos e non viñeron. Pero agora xa viñeron, xa hai uns días que viñeron e segue avanzando o asunto. O de ADSL está igual, verdad, Ton? Ese está igual. Da reclamación sobre as obras da Creba tampouco sabemos nada, da pregunta que fixéramos. E nos parques públicos, no Artón e no resto de parques públicos, o que estamos facendo é ir traballando pouco a pouco neles. De feito, esta semana foron ao Parque de Esteiro, o que está na Alameda, non o do Artón, o que está na Alameda, a repoñer algunha peza. Estiveron tamén no do colexio, no colexio de Esteiro, a Consellería acondicionoulle a pista, puso caucho e o Concello lle puso pezas recicladas de outras que había, bueno, que se retiraran anteriormente, restauraronse, arreglaronse e se recolocaron aí. E igual no resto de parques, estamos aproveitando as pezas que había de vello, arregladas e restauradas, e íamos arreglando pouco a pouco. Agora hai pendente, por certo, non exactamente nos parques, pero sí en zonas deportivas, pendente de colocar algunhas canastas, redes no Ancoradoiro, en sitios varios, vale? En zonas verdes e parques dese tipo. Entón, non temos o plan elaborado, pero sí que estamos continuamente, pouco a pouco, traballando nos parques con actuacións puntuales. No parque no Paseo de Esteiro, pois en parque que era paseo, do Paseo de Esteiro, falei esta semana outra vez co xefe da demarcación de Costa, Rafael Emil, dime que está o proxecto en Madrid, que os días 7 e 8 vai estar ele en Madrid e que despois desas datas que me chamaría para me decir se había algún avance. Entón, temos esas dúas datas aí de referencia. E o resto creo que eran rogos, non? Que me queda? Os vestuarios da Esteirá na Quintela. Os vestuarios estáse valorando unha nova opción, pero ademais hai que buscar un escala no orzamento para non deixar despois o que son os no orzamento do Concello para non limitar a posibilidade de actuación da brigada ao longo do ano. Vale. Pero sí que vai haber, Sí que vai haber. Quedaban máis? É que eu apuntei rogos, entón, non. Ben, pois entón con isto remata o pleno do mes de xaneiro. Moitas gracias a todos e a todas por vir e por comportarse. Boas noites.